no camiño da Manceirinha, que agora non hai agua aí. Pois aí corría a agua todo por ese camiño, todo por aí abaixo, por onde está a pista, e viña hasta aquí. Aí era todo agua. No camiño do Alcereiro era todo agua, e barro, e así seguido. Na aldea de baixo, ao baixar da pista do Picoto, había outra rampa máis abaixo, ao pasar o camiño, que na aldea de baixo, chamaban a Costa das Pedriñas, e ali outro cacho de camiño fondo, cheo de agua. E despois collíamos todo pola aldea de baixo, a dar a volta hasta ali ao cruce, para vir para aquí. Bueno, todo era agua. Agora non hai agua. Bueno, eran máis ben, tendían a afondar co tempo capa a agua, eran generalmente con ostras na maior parte fondas, porque son camiños de moitos anos, entendes? Ademais, incluso eu recordo que moitos camiños, por exemplo, lá onde da Campesa, era camiño máis era presa, é dicir, era camiño máis de río ao mesmo tempo, porque nacía agua e as rodeiras iban traballando, entonces pasaban os carros, pero había, en certos tempos, 20 centímetros de agua, entendes? Porque non tiñan salida, non tiña, o sea, non había, non se lle daba salida. Pasaba, o carro pasaba, e detrás viña agua, e labraba, de feito, había congostas de hasta 3 ou 4 metros de alto, Para atravesar a Lomparte, ali por onde de Xastoso, aquilo era de medo. O que había sempre ali unha lameira así, por aquele camiño. Claro, bueno, pois os camiños, como o camiño dos Barrudos, ou a congosta dos Barrudos, ou por ali, onde de Cereiro, eso se ve dependendo de onde estivera a pedra. Seguramente algún día sería a nivel da terra, pero se era moi brando, a terra estaba moi lonxe, a pedra estaba lonxe, iban os carros ao pasar, iban labrando, a agua iba levando, e hasta que chegaron a un certo punto que iban máis lentos, pero aínda así marcaban na pedra, de feito hai rodeiras marcadas nas pedras. Bueno, supoño que sería a base de moitos anos. Mira, e cando morreu Manolo de Salgueiro, ti acordaste? Non. Morreu alá en Vitoria. Morreu polo socorro. Sí. E non había máis que de chegar ao coche. Non, Palme. Non, algo máis, chegábase algo máis aquí adiante. Bueno, o que pasa que a casa non chegaba. Non. E fomos todos cavar. À tarde, a pista que ven por encima da veja de Paco. Elo. Hasta foi máis do trabazo pobre, que tamén morreu, pero bueno, viña comer aquí. Foron todos. E fomos. E allanaron e sacaron as pedriñas todas e xa poderon chegar con ela á casa. Para ir á iglesia, cun morto daquela, non había outro camiño máis que ir pola congosta da Dondade de Tosar, por da de Salgueiro, e hacia a iglesia por abaixo, pola parte de abaixo da iglesia. Entonces había unha congosta ali onde no Souto, no que se chamaba o Souto, que, bueno, levaba 20 centímetros de agua. E cando morría algunha persona, pois había que ir por ali cos pés na agua, prácticamente, levando ao lombo. Acórdome do veciño que morreu, e levaban unha caixa, iban os homes e cambiaban uns para os outros, e chegaba a agua aquí. Iba a agua, aquel camiño iba así de agua, chegaba a agua aquí, e eles andando polo camiño co difunto ao lombo. Referente a eso, que se non ia don Manuel, cando morreu Elvira de Carracedo, non había que me rexera, e había que levar todo por aquí por baixo, claro. Todo por baixo pola cruz, por onde de Arbeira de Penedo, por todo o concello de baixo, todo, e subira por ali para a iglesia. Que non había que na levar. E cando morreu a señora María de Campos nevaba, e foi levar na ombros por aquí, a ombros, e así con os paus que caían ca neve. Mira, ese acordo meu que era unha rapaza, a neve así na rosa. Eu acordo dos camiños que había uns camiños fijos, constantes, non moitos, e depois que a maior parte eran servidumbres para as fechas de sembrar e recoller e tal e cual. É dicir, había unhas arterias, digamos, principales, como era, por exemplo, o que decíamos do Castro e por aí, e despois outros camiños
eran simplemente pasábase para servirse, buscar o millo, botar o millo, esas cousas. E despois sí que había bastantes carreiros, porque os carreiros a xente atravesaba polo sitio máis corto sempre. E a Costa das Cortellas? Deixas atrás a Costa das Cortellas? É un penúrio. Pero esa costa, eu non sei como os de Penedo baixaban por aí toda a puta vida. Ca rama, ca folla, co toxo, con todo. Bueno, e nós tiñamos tamén por aí unhas leirinhas e íbamos por aí moito carvacas. Non sabes, agora non sei a quen tocar, bueno, é igual. E vamos, porque vamos para aí a xente. E para facer silverio esta casa, non sei lá onde recarallo na candeira que eu fun, para baixarlle a pedra, e para baixar por esta casa que non había outro sitio para baixar, ou non te deixaban cruzar, había que meterlle unha cadena ao eixo, e vir 3 homens tirando para atrás, para baixar esta casa hasta o llano. Aí, é todo laxe. Pedra. Pobres animales. Pedra, o animal non tiña... Pobres animaliños. O peletre e os pelouros. Os pelouros son de 5 pedrinhas pequeniñas que botábamos así. Collíamos botábamos un ao aire e collíamos outra. E collíamos as dúas. E hasta que xuntábamos as 5 na man. E despois usábamos as 5 e botábamos un ao aire e collíamos as outras. Así. Bueno, eu fun tamén a de Isabel de Pedro, porque me invitou ela, a monxa. Pois esa invitoume un día, díxome, mira, non, porque non ves por lá que enseño algo de escribir e de ler, e fun pouco tempo. E despois fun a de Lolita, e despois ao que máis tempo fun a de Consuelito, porque enseñaba moi ben, éramos varios, Eu fun ali moitos anos, e o que sei aprender ali, con Consuelito, porque a Nacional non se podía ir. Unha que xa non viña, e outra que nós non podíamos ir, tiñamos que ir traballar. E entonces íbamos de noite e pagábamos de ali. Eu normalmente ainda iba ás mañáns, despois cando non se podía, pois fun a de Lolita de Roque, así a mediodía, fun a de Consuelito, pero eu en canto empecé a ser así un pouquiño grandiña que facía falta para traballar, porque claro, traballaban todo fora, entonces, pois xa me metían ao traballo. Entonces, mira, hoxe non vais á escueliña porque xa que botar as vacas. Outro día non vais porque temos que ir levar un pouco esterco. Outro día, pois, había que ir á rama. Outro día, bueno, pois fun deixando. Eu creo que cando, aos 11 anos, me parece que eu xa deixei de ir á escuela. Porque xa non tiña tempo, non podía. É increíble, pero é así. Íbamos á escolas rurales que había, era o que había. Eu era un burro na escola. Eu empecé a ir á escola lá en Ortoño. Tiña un maestro que non sei se me tiña rabia a min, se que era, non sei, con ele non aprendía nada, cada vez apuñíme máis tonto. Tiña unha camarada para aprender as letras primeiras, A, E, I, O, U, e rompí non sei cantas camaradas e non salía desa cara, nunca. Chamaban a camarada, que era o libro onde tiña as primeiras letras, A, E, I, O, U, desas letras. Eu non desa cara non salía nunca un mestre a mí, non sei se me tiña a ranchera. Unha vez, tiña gana de ir ao baño, non había baño, vivas ali afora ao monte. Funlle pedir para ir ao baño e díxeme que non. Tens que aprender a lección. Eu xa non aguantaba máis.
xa non vin letras, xa nas vía antes, pero daquela menos, non podía, non valía. Volvín outra vez. E díxome que non, cando sepa a lección. Hostia. Despois chamaba un por un a dar a lección onda ele á mesa, onde ele estaba. E cando me chamou a min, eu fui, xa non sei como cheguei ali. Cheguei ali, e tan pronto pousei o libro, empecé a mexar. Mexei ali todo, mexei diante dele. Mexei debaixo da mesa, enchiña aquilo todo de beso. E o home todo alborotado, todo, e saleu unha lá atrás e dixo, estuvolle moi ben. Foi 3 veces pedirlle para ir ao baño, non deixou ir. Me debíalle mexar a usted pola cara. 7 ou 8 rapaces do mesmo lugar, ou 9, máis ben. Se chovía, íbamos con un saco de carapuchos de esparto. A lombo, que non había outra cousa, non había tal paraguas, quen tiña un paraguas, un rico, porque outra persona non o tiña. Un pobre non tiña un paraguas, E nós, co saquiño de carapucho, íbamos á escuela, ao mellor íbamos no mes 2 veces, ou 3. Se chovía, ao mellor ibas porque non se podía ir pa parte ninguna. Pero se non chovía, ou carvacas, ou a erva, ou o toxo, ou a leña, ou o que había que andar sempre. Vou dicir outra cousa, cando era a religión, cando tiñamos que dar religión, viñan era taroujo, poñernos as... E daquela, no mes de maio, tronaba máis que agora. E sempre os lóstrogos viñan aí por Santa Cristina de Vinseiro, e facían así, non sabes? Que medo que era o lombo do inferno, e nós estábamos na de Camba. Da de Camba, e daquela non había pinos, porque ainda ben non nació o pino, só comía a cabra porque tiña fame. Era todo masa común, en todos os sitios. Chegábamos desde aquí a Lalín, que a vista, se sabía. E nós estábamos na de Camba na escuela. E os relámpagos viñan aí pola pena de Santa Cristina. Sempre viñan, non sei, que outra sede por aí. E dicíanos elas que se non éramos boas, xa empezaba a vilo o fin do mundo. Aquela xa era a entrada do inferno. Pero se non pensa que apagar, dixo, arde continuamente, sempre, día e noche, sempre. E pero ardemos... Pois que teria eu 9 anos, ao mellor. Eu íbamos para as Beijas, levantábamos moitas veces ás 4 da mañán. E papá, claro, eu neso era como unha chispa. Papá decíame a min, neniña, mañán se nos levantamos ás 4 da mañán, ainda nos dá tempo de ir levar a beija, a la beijiña, que era unha beija grande. E despois, cando sea a hora de marchar eu traballar, ven tú a nai e trae-nos o almorzo e almorzamos, eu marcho a traballar, vos quedades gradando. Mamá mas eu. Eu dicíalle, bueno, pois sí. Claro, pois tiñamos que aproveitar as horas que el podía, porque el despois tiña que traballar todo o día. Empezaba ás 9. Entonces levantábamos ás 4 da mañán, marchábamos alá para a beija, labrando, labrábamos a beija, eu chamando as vacas, e papá labrando, pero despois xa eu empecé a ser un pouquiño máis grandiña, e xa eu compramos un arao de rodas, porque o arao de rodas, o de rabelas a min facíaseme moi grande, pero o de rodas, como era máis baixo, e tiña 2 rodas e iba andando polo rego, e despois non tiñan máis que chegar ao final, apretar como un muelle e virar o arado. E tal, entonces eu marchaba sola co carro cas vacas, levaba un carro de esterco, e iba para o monte, rozaba no toxo, e cando a mellor salía papá a traballar, me salía alá ao primeiro rojiño, el xa subía lá polo picoto, e chegábamos ao monte, eu xa tiña rozado un montón de toxo, e rozábamos outro pouco, cargábamos o carro, viñamos para baixo, sempre de noite. Pero con que anos? Pero que eu, non sei, se tería 10 anos, xa cando iba a rozar alá para o primeiro rojiño, eu non sei se tería 10 anos. Nós levábamos, cando éramos pequenos, unha sachiña tamén pequena, nós íbamos picando polo medio entre millo e millo, íbamos picando como se fora unha sachadeira.
picando rejos, eles atrás acalotraban o millo, sachaban o millo, pero nós íbamos sachando o medio dos rejos. Aos 9 anos xa iba a pisar nos carros de toxo. Tiña 9 anos e iba con miña nai ao monte, subar os carros de toxo, e eu non salía do medio, tiña medo de caer, que se fora para un lado ou para o outro. E depois traíamos uns carrinhos de toxo pequeniños, todo era... E mamá iba a vender a estrada, a de Tato, a de Neira. Non se contou que ela levaba as vacas tamén da Pucha. Sí, pero eso era cando íbamos cas vacas para o monte. E con 6 anos, que tiña, ou 7. Tería 7. Pero claro, iba arrimada ás persoas maiores. Entonces, aquela muller decíame, tiña 2 vacas, ou a veces tiña 3, e decíame, mira, se me levan os nosos gando para o monte co voso, porque o noso gando non peleaba moito co deles, outro gando peleaba máis, pero aquelas non. E nós me parece que tiñamos 3, ela non sei se tería 2. E dábame, eu pareceme que eran 5 reales, que me daba a semana, se lle levaba o gando para o monte. Entonces eu encantada, iba a ganar cartos, e iba a casa dela, mira, era unha muller xa moi maior, claro, se cadra tiña a miña edad hoxe, pero eu vía moi maior, eu era unha rapaza, e tiña hecho unhas mans tan negras de facer lume seguido na lareira, e como cociñaban na lareira e todo, tiña hecho unhas mans negras, pero traía un molete de pan da estrada de trigo, blanco como un coral. E mira, eu iba a buscar as vacas, ela sempre me tiña un cachiño de pan así, daquele trigo blanco. Sabía, eu estaba deseando, botar as vacas polo camiño do monte para ir pliscando no pan. Aquel pan, xa non chegaba ao monte porque era tanta gana del que ibas sacándolle unha frangulliña, outra frangulliña, despois acabábalo, así como quen non quera acabalo, pero sabía tan ben. Fariña do caldo, codelos, e o caldo non facía, xa non había para sacar, sacaba a placa, xa sacaba na taza. O caldo non tiña nada. Mira. Xa salías ti ali relumbrando. Ibas quitar un pouco o caldo e pagaba a cuchara de quitalo nun lado e noutro, non tomaba unha pataca. Nada. Mira, miña abuela do Formigueiro, que era a mamá de mamá, entonces ela, os domingos, viña todos os domingos á nosa casa, despois de comer. Ela tiña unha falda así grande e un delantal así grandón. Se comían cocido porque na casa Formigueiro había riqueza. Se comían cocido, igual che metía un cachiño de carne no bolsillo do vestido, da saia, e que tiña bolsillos grandes. Trecho un cachiño de carne, trecho un cachiño de chourizo. Pero nós estábamos esperando aquí neiro os domingos pola tarde que veíamos vir por onde a casa de Roque e xa decíamos, aí ven a abuela, pobriña, en canto chegaba, meta a man aí no bolsillo, eu metía a man no bolsillo, encontraba un cacho de carne, así de freba, cocida, de xamón. Ai, abuela, ai que ben sabe. Si, as pataquiñas, e o caldo, e o leite. E facíanse bolos de farinha no caldo? Si. Eu estaba así, cando non tiña nada, botábamos así farinha. Ou uns codelos a ablandar. Os codelos a ablandar. Si, sabía que escarallaba. Facían bolos, fan a fariña, amasábase como o pan, e facías un bolo, botábalo no caldo a cocer. Cando facía o caldo, metíase ali aquel bolo. En moitos anos que nos sabíamos, as criaturas que criábanse con pan esmajado na agua do caldo e máis que as papas. Non tiveron nunca outro alimento, nunca, que non había. Non había xa nada. Pero non había unha fábrica de galletas, nin había nada. Nós na estrada acordamos a ter dous xerafisolos para comprar.
había a grasa do porco. Cada grasinha do porco cociñábase. Claro que iso despois foi unha cadena. Despois foi cando nos deron a catilla de racionamento, dábanos un pouquiño de aceite, un pouquiño de azúcar, daban un pouquiño de todo. Bueno, pero para cociñar ca grasa do porco. Facíanse os rixóns. Sabes como é? Facíanse os rixóns e a grasa aproveitábana e depositábase nunha pota. E con esa cociñábase. Mira, facían os rixóns touciño na sartén. E despois, para facer algo para comer, botábamos pan frangullado. O rixón está, porque eu sei ainda que nos fai hoxe, e tu lea por eles. É un morreu, que era Antonio Pancho Rei. Viña do Brasil, había que facer sempre. E aquela grasa que botaban os rixóns, antes de que tuveran os rixóns secos de todo, os rixóns apartábanse. E picábanse picadinhos, pero ainda que a gracia. Pero despois un pan de millo, que fora bo pan de millo. O pan con mestura. Non sabes, un cacho randa de pan de millo, o miolo, de frangullado. E misturaban con aqueles rixóns. E volvíalos a sartén. Sí, gloria bendita. Comíamos pan de millo. E facíamoslo na casa, eu teño cocido moitas veces. Ibas ao moinho, había os moinhos para ir a moer. Tiñámoslo cada 15 días. Un día era de día, outro día era de noite. Había que ir de noite para o moinho. Lexos, era moi lexos. E cargado con 60 kilos de millo ao lombo, baixar por uns peñascos para o moinho que sempre estaba nun barranco. Había que ir dormir ao moinho porque senón quedaba sin ele. E un día, pois, íbamos a dormir ao moinho o meu irmán máis eu, e resulta que o meu irmán estaba moi acatarrado. E dixo papá, bueno, hoxe non vai a dormir alá a suerte de Dios home. Pola mañán, como estaba tan acatarrado, levanteime e dixo, bueno, ti non veñas, vou solo. E cheguei alá, e cando iba ali, que lle chama o campo de arriba, antes de chegando ao Miño do Rubio, xa vin as tellas levantadas. Entrei, nin había millo, nin farinha, nin hostias, levara todo. Os moños tiñas aquelas horas de ir ao moinho, non eran túas, e chegabas, aunque tuveras ti, chegaba eu, e aquelas horas de moinho. Pero despois aquí, 7, que foi aquí no Picoto, pois fixeron un que lle chaman o da Freixa, que está lá na cima de todo, E fomos buscar as pedras para o moinho a Pedroso, co carro das vacas. Pois cantaba no forno. E o que estaba quente, sacabas de brasa e cun barredoiro, mollado. Pasaba así, non sabes, para limpiarlo, bueno. Botabas as bolas, E primeiro botabas unhas bolas a unha empanada e tal, bueno. Pero despois para cerrar ao forno, había unhas cousas de madeira. A mostra das vacas. Non te dixen a ti que yo había de contar? Sí. Había que debís para ir a apañar a bosta, como as vacas non comían, tampouco non cajaban blanco. Era dura, para cajar moi. E había que ablandar. E despois, a porta puña así, e tiña así como un asa. E despois, con esa bosta, tras, e unha hora e media, según, eso xa calculaban eles, para abrir o pan. Amasábase, quentabas o forno, había que bater lume no forno, que leña non había moita daquela, non é como hoxe. Con toxo gordo. Porque se tiña leña mollada xa... Porque o toxo mollado facía máis borralla e non cantaba a pedra de baixo. E ás veces estaba pingando a leña non ardía. Ainda os iba a roubar a que nos tiña, porque o teu toxo valía pouco, ainda ibas a calquera sitio e co carro traías uns cuantos toxos deses 2 días antes para que despois para apertalo ao forno. Cando salía bo, era unha maravilla. Se salía malo, tiña que durar 15 días igual. Hasta 15 días non se volvía a cocer. E se o pan era malo, había que comerlo como estaba. Non había outra cosa. Por de Roquelo tiñan uns castiñeiros nos Bajares, por onde está a casa de quen é.
palada de Pepe de Pura. E meu pai vai axudar a balealas sempre, e dábamos moitas castañas. E eu teño ido a apañalas, pero eran así, había que andar así, por abaixo o regueiro e así polo medio das silvas. Nos comemos moitas castañas. Dábamos os de Roque, que eu non sei se daquelas sabía vender, eu non sei. Ainda teño unha cousa que che digo. Era o típico do día de Nochebuena, O día de Nochebuena, en todos os, eu penso que en Galicia, en todos os sitios, que tiñan que se cocían as castañas, o día de Nochebuena. Calabo que algunha vez a nós, mamá foi á estrada e comprou castañas. E me deu nos no río porque se non chegaban para a Nochebuena. E eu mirei onde guardaba a chave. E depois colocou o cribo e a chave colocou na polo cribo, dixo eu. Eu fui elas todos os días, cando eu a Nochebuena dixo que foran ratos. Mira que fama había. Eu na miña casa, por as festas do Alzande, polo Socorro, tiñamos sempre polos. E íbamos nos, miña abuela deitaba as galiñas, bueno, miña abuela, meu pai, a miña nai, todos. Pero máis ben, como eles se iban para ovejas, a abuela generosa era a que corría con os. Ai, chocou unha galiña, ala, meterlle aí os huevos, non sei cantas semanas tiñan que estar. 21 días. 21 días, salían eses pitiños, date de conta que desde enero se cadra ao primeiros de febreiro, mantendo neles hasta agosto, para matalos para a festa. E despois de aí seguíanse criando para a Nochebuena, para comer un poliño e unhas castañas. A importancia do monte naqueles anos era tremenda, porque, bueno, era o suministro do toxo para as fincas, de leña, traballar cortar vacas, facían abono, o monte era un elemento máis da vida, se no monte, a persona que tiña monte e tiña fincas, era rica. Mira, o monte tiña toxo, pero había sitios que estaba todo pelado, era así campo, unha erva dura. E cando se iba a rozar, había que cortar eso peixada para que botara toxo, porque senón non queríase que houbera toxo. E acórdome eu que se sementaba, cavábase todo, onde non había nada de toxo, cavábase, e os terróns poñíanse todos nun montón e queimábanse. E despois, o que se queimaba, cavábase todo, e despois sementábase, íbase buscar semente de toxos, como se chama o toxo? Toxos cachudos. Para cocer. Toxo cachudo. O toxo que era para cocer, para meterlo, para quentar o forno. Había que cavar aqueles aos rapaces, poñíanos aí pica, e no campo aquel. E despois botábase semente de toxo, para que dera leña, para cocer. Para cocer, chegamos a ir coller semillas de toxo ao monte, neste tempo que están a ver as semillas do toxo, apañar semilla de toxo, e poñela a secar, que lle caíra a semilla, e sembrar, sementar toxo bravo, toxo cachudo bravo para cocer. Semilla de toxo chegamos a sementar, porque hai o toxo molar, que se chama molar, que é moi manso para a escama dos animales, e hai outro máis bravo que se ten máis leña, ten máis poder calorífico ao arder. Estipadábase, sabe o que era, non? Cavar o monte, sementalo, e logo viña o toxo, e medraba hasta a altura que tal, e se rozaba, e se era pastada. A leña chamaban xa a leña de cocer, era, non che dixo para mí, pero o teu alto, o molar, que o baixo, e xa para as cortes. E a leña, xa era a leña de cocer, era para o forno. E non sabe o cantar da Naguiro? Pois eso, teno contado ela 1000 veces, que un día que estaba co home, e que se sentaron, e que así nun sitio, nun monte, e que veu así, uns toxos moi tal, e que dou uns mirando e dixo, e daqui podes sacar un cantare. Ai, amor, amor, que che dixo a ti,
que a flor do toxo era un alecrín, non sabe? Buscou ela, foi pola flor do toxo, cando xo ela. Moitos tiñan toxeiras xa de toxo cachudo así desa leña, e outros non a tiñan e vendíanse para poder cocer, Iso non acordo. Acórdome, eu acórdome hasta de facer lume na casa, con toxos, na casa, na lareira, con toxos, para facer o caldo, para facer a comida, para o que fose. Moitas aquí, hasta hai algún roubalo para vender. Casabas unha persona vieja unha boda, gastaron un dinheiro en algo, iban ao monte, vendían media docena de pinos e tiñan uns cartos que non eran moitos, pero era o banco das familias. A familia que tiña monte e bons pinos tiña cartos. O monte, vouche dicir eu, ti antes facíache falta dicirlle ti a teu pai ou dicíache un fillo a ti ou tal. Eu quería tal cousa ou comprar tal cousa, pero non hai cartos. Logo, non hai pinos nas tuxeiras. Cando se vendía unha tanda de pinos, por exemplo, pois había as persoas da madeira. Logo viñan, como che digo, cos sonzadores e machados, cortaban, e despois había os carreteiros. O sea, a propia empresa tiña bois, algunhas, e outros, pois, contrataban a carreteiros específicos, non? Con transportistas. Para baixar do monte as costas moi grandes, os propios bois frenaban o carro moito, pero o peso era moito tamén, entonces intentaba, eu teño visto, poñerlle un freno, un pau atravesado ás rodas, que dúas persoas iban tirando de alguma maneira detrás, frenando na roda, axudándolle un pouco aos bois a que non soportara tanto peso, sí. Estábamos aí cerca nos Cambeiros, aí no primeiro monte. Estábamos un montón de rapazas. Estaba Pepe da Reja, estaba ti, estaba Carmiña de Carlota, estaba... Entonces, pois veu o lobo, colleu a cabra, mataría a xa, e levaba, era así un pouco de costa para arriba. E iba de recú, de cu, e ca cabra a rastas. E nós empezamos a gritar, e apareceron alá os homes. E eu estou vendo o lobo de cu, a cabra por aquí. E a cabra por aquí e arrasto con ela. E despois tamén foi teu pai. Foi papá. E despois os homes trouxerona, e abrirona, limpiarona, e teu pai e despois repartirona ou venderona. A trampa do lobo era ao pasar o primeiro reguiño. No primeiro. Porque dunha vez non sei, o lobo comeulle unha ovella non sei a quen. Entonces fixeron ali un burato fondo e encolgaron ali unha ovella. O sea, encolgada non, fixeronlle ali un tal, porque ao cair o lobo no burato non daba salido, non? E puxeronlle ali, non dá a trampa do lobo, e bueno, o burato está ali ainda, Como se acabo de decir, as vaquillas eran as que sufrían todo eso, porque as terras estaban duras, non estaban como agora, porque agora co tractor as terras están blandas, están movidas, pero daquela as vaquillas arrastraban a planadeira, que estaba como un penedo a terra, a dura, e non lle facía moita cousa, pero depois ao labrar, eso volvió o arado, pero as vaquillas eran as que sufrían todos eses traspés. Os máis duros era labrar, porque había que andar co arado de rodas. O arado de rodas, e despois gradar, planar, todo eso, pero andar co arado, para min era máis duro. Meu pai berría era, facía con bosta de vaca, entenderme? Nun caldeiro facía a bosta, botaba por aí e con
cunha xesta de xasteiras, estendía como se fora, estendía, quedaba a eira, hasta que secaba. Outro día secaba, era como a cemento. Poñía 2 pedras, e mallabas ali o centeno, e despois volvías a aproveitar, collías o centeno, e non collía a bosta, que a bosta estaba así mal. Pero nós fixémoslo sempre, porque nós non veo a máquina de mallar. Había o tempo de recoller os trigos, o centeno, porque aquí recollíase de todo, pouco de todo, pero de todo. Julio e agosto eran as mallas. O tempo de mallar era moi serio, Aí mallábase con manle. Tendíase o centeno todo nunha eira, xuntábanse 6 ou 4 personas de cada lado, ou máis, o que houbera, pero bueno, e con manles, plum, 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 caía o sol a plumo. Canto máis sol facía, mellor se degranaba o grano, non? E aí ese sol, blum, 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 e despois había que darlle volta, volteábase, e deixaba restar outro pedazo ao sol, mentres un descansaba e bebía agua e esas cousas, e despois volvíase a dar outra mallada, e así se mallaba. Despois facíase o palleiro. O palleiro, outro traballo del diablo, había que primeiro metías ervas secas, despois metías a palla e facías o palleiro para que a agua non entrara para dentro. Aquí xuntábamos para moitas cousas, para a erva seca, para facer os palleiros, para coller as patatas. Que máis? Xuntábase moita xente da parroquia para coller a erva seca. O de Tomás tiña unha abeja, unha arbeiral na aldea de baixo, e non podía ir o carro a abeja. E iba a parroquia inteira con un feixe na cabeza para facer o palleiro. Nada, iba a xente iba a botar agua ás 3 da mañán e ao mellor estaba outro veciño escondido esperando que marcharas para cambiala, non? E, bueno, o outro día a mañán vías que a túa finca estaba chea de xiada e a del non tiña, entonces xa sabes que foi de noite a botarse. Aí o máis traballador, pois, era o que máis... Cantabas, andabas traballando, mas andabas cantando. Iso perdeuse xa hai moitos anos. Non me acordo de dir, no monte cantábase, traballando cantábase. Había a cociña, que tiña unha ventana paeira, e despois unhas escaleiras de madeira, e cara a cociña, encima, subían as galiñas. E despois había unha porta, entrábamos ás habitacións, había 4 habitacións, e un comedor así grande, como aquela. Na cociña había a lareira, dous bancos, así, atravesados na lareira facías o que había que facer, non máis, daquela. Había a lareira e había un cacho de terra que miñas irmãs cansábanse de pisar a barreira, e había unha división de tablas desde a porta de entrada hasta a porta de atrás, e ali era onde estaba a cama. Era un rincón. O piso era de terra, meu sogro foi botando pouco a pouco a cada habitación, porque a casiña era moi pequeniña, pero tovamos moitos anos na terra. Tiña 6 por fora, 6 por 8, xa te pode figurar como era dentro. E que a mi irmá decía mamá, hai que barrer, e barriamos, pois había uns buratos, barría a terra daqui para ali, barría os buratos, xuntábamos a terra, apañábamosla nunha pala e tirábala na eira. Cando barriamos, quedaba a casa preciosa, sacábamos a terra toda, quedaba o suelo,
con buratos e todo, e dicíamos, mira, que limpiña quedou hoxe xa a casa, ves, temos todo barrido. Madre mía, que miseria, Virgen do Carmen. Dormíamos ali nun colchón de casulo ou de palla, 6 sabras, unha manta daquelas que chamaban manta de tascos, que eran de trapos. Unha mantiña daquelas era límpiate, era máis. E tiñamos un colchón de casulo, porque era de folla de millo, a veces esfollábamos aquí no millo e dicían, as folliñas máis blandas apartadias que son pa colchón. Meu irmão, que está en Madrid, dixo un día, vamos a ver se armamos un pipote de 2 olas, puñémoslle unha villa con a ducha para nos duchar. E armoulle ali debaixo das escaleiras que subían para o faiado. E ali duchábamos. Amarrámoslo na parede con que nos deixara duchar por debaixo. Na villa, puxoselle como unha chisma da rejadeira e duchábamos ali. Pero despois, por exemplo, deixábamos andar de corpo e subíamos a Corte das Vacas. E se estábamos fora, detrás dunha silveira. Antes de ir para a cama había que mexer a un trado palleiro. E despois tiñas unha vacenilla para de noite. E a mañá vaciaban na corte. Mira que fácil era. Eu tamén se salía, se estaba o cuarto furado, se mexaba. Fume nas casas, non había chamineas. A maior parte das casas non tiñan chamineas. Servicios ningún. O baño non existía. O baño na habitación tiñan un hueco para facer a necesidade por aí que iba para unha cuadra, non estaba hogando. Non había outro servicio. Agua corriente na casa, nada, había que ir por ela a fonte ao directo, cando a necesitabas. Era unha necesidade, pero un vivía neso, estaba neso, había alegría. Non nunca tuvemos tristeza, non? Sempre había alegría, sempre un traballaba como un esclavo esperando que a noite hai a festa en tal parte, pois veña, cansado de traballar, eu marchaba para a festa, contento, a pé, ir e vir, despois a volta era máis complicado todavía, pero íbase, e facíase. Aquí o asunto da brujería aquí era horrible. Na nosa casa nunca se creeu neso, nunca. Na nosa casa eso para nós non existía. Había xente que vía de noite, cousas. Nós nunca vimos nada, e nós que nos vemos metidos no medio. Ibas a un entierro e cando viñas do entierro facían unha fogueira diante da porta da casa para poder afumarse ali para deixar o aire do difunto. Hoxe non hai aire do difunto. Os da casa iban ao entierro da señoresa que morreu, o señor que fora, non? E cando viñan, porque eu isto teño visto a mamá, estábamos nos na casa, sacábanos para fora, botaban encima da brasa un pouco de romeu e un pouco de coelito e facía fume. Entonces eles pasaban, pois outras veces así, e entonces sacaban o asombramento para que non nos lo pegaran a nós, que eu non sei que é o asombramento. E aos rapaces díano libre que se chegaran a un morto. Díano libre que foran á casa dun morto ou iso. E papá era curioso para esas cousas e iso, e cando morría alguén viñan a buscar para vestilo, e poñelo na caixa, cando sacabas a cama e poñías a caixa.
Entonces, cando viña de vestir un morto ou de facer eso, collía un remeu, xa o tiñan aí sempre, alcoholito, e afumábase todo. Metíase todo no fume e despois achegábase nós. Cando a Rito morreu, ti non estabas na nosa casa, non? Non. Non. Pero 8 días antes del morrer, de que o soupemos, que debe ser a noite que el morreu, oíron as tellas todas da casa como se levantaran e caíran na neira. Oímos tal e cual, e levantámonos, un ou eu este, outro ou eu aquelo, a ver que pasara, e mira que pasou. O dali a 8 días soupemos que morrera Rito para as casas. Noso pai morreranlle moitos irmãos, pequenos xa pequenos. Entonces, cando iba a nacer el, dixéronlle que o tiñan que ir bautizar a unha ponte de noite, estaren ali hasta que pasara a alguén que lle bautizara, unhas personas, e logo pasou un matrimonio e contáronllo, e efectivamente que eu non sei quen foron, pero bautizárono e el foi arriba, e despois Pilara. Nós fomos 13 irmãos, creo sola. Eu acórdome, non me acordo. Acórdome de velo na foto, pero bueno, non me acordo. O que máis durou, un irmão meu, foron 6 meses. Despois dos outros xa nada, 7 foron mal parto, bueno, según me contaba a miña nai, mas aquí me atendo da Cardalda, Dios me perdone. O que che viña ela co recurso dese, que dixeronlle que tiña que ser... Sí, se querían que... Tiña que ser bautizado por asme que tuvera... Enxendrado, chamaban debaixo dunha ponte. Donde haxa unha ponte que pasa agua por riba, Xesús chamanlle enxendrado. E que se quería que nos fora arriba, que tiñan que ir ás 12 da noite. E os primeiros que pasaran, que tiñan que ser os padriños da criatura. A criatura no vientre da nai. E ben foron á ponte de Guións, e pasou a miña madriña. E dixeron, bueno, bueno, xa sei que vindes, pero eu sí, eu enxendro-vos, pero que fai falta un padriño. E dixeron, bueno, pois, según dicía mamá, pois non, entón a madriña dixe, bueno, ven aí Jesús, o meu home, pero ele enxendra-vos en nombre de outra persona, porque cada fillado que bautiza, cada fillado que lle morre. E vos, se vindes aquí, é para que vai arriba. Entón, eu chegou o meu padriño, que foi padriño da miña vida, que outro conocín, e ele fixo en nombre dun irmão de meu pai, que estaba fora. Pois se non fose eu, fui arriba. E na ponte non se podía pasar ningún animal, ningún gato, ningún can, senón xa non se iba arriba tampouco. Os animales botaban o mal de ollo, non lle daban leite, non lle facían esas cousas, dicían, eso era mentira, o mal entra pola boca, se non se mantiña ou se non se coidaban, non podían dar leite. Se bater de pé, non? Claro. Pero a creencia da xente, que eso acabouse todo. Había xente que vía cousas, vía cando morría unha persona, que iba a morrer unha persona. Claro, cando estaba un moi grave, xa sabía que iba a morrer. Algún decía que o vía. Non era necesario verlo, porque xa sabía que iba a morrer. Esas creencias. É igual que o fanatismo do fútbol ou de outra cousa por estilo. Había ese fanatismo nesa cousa e creíase neso. Iba a levar un rapaz a dar uns tombos a Rariz ou a ofrecelo a un santo, a ir a... Eso non... A xente, eso que creía a xente, eso non fai nada, porque vese agora. Se houbera algo que
que algo que fixera un milagro, pois tiña que facer un milagro agora de eliminar esta epidemia que temos. Agora non hai quen faga milagro. Porque estábamos cansados da luz de gas. A luz de gas, despois, ás mañán salías sonaba hasta salían os gases do gas polas narices. E entón cambiamos para a luz de carburo. A luz de carburo era boa, pero había que estar moi pendentes dela. Era unha luz así de alta, tiña a parte de abaixo, botaba de agua, botaba ali unha pedriña de como se chama, de carburo, cerrábala, prendíala, era unha luz boa, alumbraba moi ben, pero era moi falsa. De repente quedaba sen luz, de repente, pero o día que veo a corriente, cara, fixemos unha festa na casa. E aquilo era unha maravilla. Si, home. Na casa de meu pai había unha bombilla na cociña e limpiase, non había máis. Despois, para ir para a falla de dormir, ali levábamos a luz de carburo. Despois, xa foi cando a cousa ao largo, foi cambiando, e tal, e todo foi cando xa se puñeron máis bombillas. Sí, claro, chegou a letre que isto parecía que estábamos no cego. Hombre, íbamos a acordar. Eso, despois de andar cabela na man, para aquí, para ali, para outro lado, ten cuidado, non vai prender lume, ten cuidado. Tiñamos luz de carburo e luz do gas. Sabes cando nós poñemos a luz? Nós cando morreu meu irmão non tiñamos luz. E sabes onde foi a luz para a miña casa? Da vosa casa. Teu tío Pepe tirou un cordón desde a vosa ventana, foi por riba do coberto de campos e entrou pola nosa ventana, porque daquela os difuntos na casa tiñan unhas lamparitas eléctricas e 2 velas, e nós non tiñamos luz. Hai 55 anos disto, che estou contando. E teu tío Pepe foi o que fixo iso. E despois nos poñemos a luz cando nos casamos, o máis caro. Cando morreron os meus tíos todos, que morreu unha con 18, outro con 23, outro con 22, e ali nunha casa dai veciña morreron 5 ou 6 de tuberculosis, que non había penicilina. Pero veo a penicilina e foi a solución. Eso foi como un descubrimiento, como a descubrir a América. A penicilina era como se agora viñera algo para curar isto que temos agora, o coronavirus, unha cousa eficaz, porque hoxe por hoxe non hai cura, nin hai vacunas, nin hai medicamentos. Oiches, a papá sempre contaba que a muller del, miña tía Amparo, que morreu por non haber a penicilina, porque se houbera, ela non morría, porque non era para morrer, non era unha cousa para morrer, pero ela colleu unha infección, e entonces, daí non hubo salvación. Bueno, eso mira, vouche explicar. Ali houve unha familia que tiña 4 fillos e 3 morreron da tuberculose. A penicilina empezou a vir da Argentina. Eu vouche dicir o motivo polo que eu te podo decir. Valía cada indición, non sei se eran 100 pesetas ou 100 pesos. Non me fagas, estou a mellor engañado, porque viñan de lá, e esa xente morreu tuberculosa por non haber, e un deles salvouse, porque xa empezaba a haber aquí a penicilina, e ese meterlle a penicilina e salvouse. O trator foi o avance máis grande aínda que calquera cousa, porque antes as vegas non producían, porque
iba as carvacas labrando, enganchaban unha pedriña, levantaba, non había fondo, joder, non había nada que había. Home, para nós foi nacer de novo, porque nin había que planar, nin había que labrar, Jaladar tamén xa case agradaba, para nós foi Dios ao mundo, se pode dicir. E non se pode ir planar que hai niebla e asaña, hai nin facer isto que tal, veo o trator que chovera, que fora niebla, que fixera fume, que fixera sol, que o mellor era igual, tú. Meu irmán estaba enfermo e a veces, pois, puñíase mal da noite, había que ir buscar o médico. E íbamos, eu acordo que ten ido Julio, pero senón nós tiñamos que ir dúas, de noite andando a buscar o médico. E o médico viña en moto. Despois o teléfono, nós empezamos a pensar neso, e foi cando poñíamos o teléfono que tuvémolo antes de morrer Pepe. O teléfono xa foi, bueno, me chamar por teléfono, que che viñera o médico, incluso nos teñen traído as medicinas á casa, as de Pardo, chamábamoslle porque ele poñía moitas medicinas, e traíanos á casa. O teléfono poñémolo cando marchamos para Andorra. Papá non quería nin a de 3, non a quería nin a de 3. Que tuvemos con el porfía, por culpa de poñelo. E despois, cando nos marchamos, chamábamos por teléfono, el quería o coller el, non quería que ninguén. E unha vez estropeouse, e levou-no a arreglar e dixo, dame para mañán, dame para mañán que me van chamar os de Andorra, dame para mañán. Despois non quería deixar. Como me van a oír? Porque me van a oír por un fío, decía el. Antes da nevera, acórdome que mamá iba a comprar a carne para a festa, para facer o cocido ou así, e se iba a víspera, fervía non a pota. Se era no día, iba a buscar a carne de vaca, por exemplo, e se era antes, fervía, dáballe unha fervedura. Non había nevera, nada de frío. Cando naqueles anos da miseria, traballabas a terra toda, non era como agora, non quedaba palmo de terra sin traballar, e non chegaba a nada, e acabábamos no monte para botar trigo e centeo. E un día, meu irmão, que está a Madrid máis eu, dixemos a nosos pais, mira, imos ir a Estaca Bianca e coller a agua ali unha hora, porque senón de día non podemos, e de noite andan así. Bueno, pois cucairadas. Fomos. Unha noite de luna, estábamos ali coidando a agua, e que a mí vemos vir unha persona polo camiño de carreiro de pés, polo que habían que hacia nós. E cando xo era Paulino de Penedo, o home da Radina. Saludámoslo, e cando lle pareceu, dixen, bueno, vos vedes aquela mancha que se ve na luna? Vemos, pois aquele é vos terra, aquele é vos terra. E asa de chegar a ir a la luna. E dixemos, pero Paulino, pero usted, onde está usted, home? Xa verás. Bueno, cousa que dous aí. E despois, no ano 1956, marchei para Venezuela. E o 58, os 2 anos de estar en Venezuela, saltan os rusos con cohete á luna.